Moi boas noites, un saúdo de Manuel Fidalgo que está nos osciloscopios e de Manuel Vicente. Somos o equipo de Efervesciencia. Debes estar disposto a renunciar mesmo ás ideas máis atractivas cando o experimento demostre que están equivocadas. Isto é de Alessandro Volta. O teléfono que todos levamos no peto non podería funcionar de non incorporar baterías que se resen polos mesmos principios que a pila que inventou Volta en 1800. Iso sí, queremos que as nosas baterías sexan baratas e de longa duración, e non só as dos móviles, senón tamén as que fornecen de enerxía os coches eléctricos que xa están aquí para quedarse. Quizáis sexa un bon momento para prestar atención a novos materiais de síntese para fabricar as baterías do futuro. Benvidos a esta efervesciencia que dedicaremos á innovación. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidades. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. O apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. Vimos de coñecer os gañadores dos premios de transferencia de tecnoloxía 2018 da Real Academia Galega de Ciencias. Pedro Arias, moi boas noites. Hola, que tal? Boas noites. Pedro Arias é representante do galardón o caso de éxito empresarial de transferencia tecnolóxica para PEMES. Ti és profesor da Universidade de Vigo e investigador do grupo de SEO Tecnoloxías Aplicadas. E sodes un grupo que levades 10 anos traballando con cóbado coa empresa. Efectivamente, como grupo de investigación levamos aproximadamente xa sobre 15 anos, pero con esta empresa, como ben dices, levamos aproximadamente 10 anos, efectivamente, colaborando. Como surde esa forma de empezar a colaborar e de que os vosos investigadores teñan unha saída laboral nunha empresa que o seu sérmolo está no grupo de investigación? Efectivamente, ao longo de todo este período se foi formando xente aquí e as temas nos que traballamos creemos que teñen unha aplicación moi directa no mercado. Eso foi o que levou a parte destos investigadores constituirse en esta empresa de enxeñería in situ. E, os produtos que se comercializan están basados en desenvolvementos, en coñecemento que se foi adquirindo aquí internamente dentro do que é a universidade. E ademais, facedes unha cousa na que sodes pioneiros, que son estas teses industriais. Pois sí, a verdade é que sí, eso tamén é un tema tamén moi meritorio, moi interesante para nós, non? Que de alguna forma é un síntoma ou é unha evidencia de cal é a nosa forma de traballar e como entendemos a nosa labor na sociedade, non? Nos creemos plenamente na investigación, pero na investigación aplicada, na investigación con transferencia e con repercusión directa na sociedade, e o que nos levou, entre outras cousas, a promover este modelo de tese doctoral, que, como ben dices, é pioneira na Universidade de Vigo e en Galicia, vamos. E precisamente dai sae o servizo que é obxecto deste premio de transferencia para PEMES. Efectivamente, producto deste traballo que fixo unha persona que estaba ao mesmo tempo traballando na empresa e facendo o doutoramento con nós, saiu este produto, esta plataforma, que é a que agora se está comercializando esta empresa, que foi o obxecto deste premio que nos acaban de conceder. Podemos explicar un poquinho como funciona? Porque, polo que sei, a empresa In Situ Enxeñería, o que fai, eles son especialistas en medición mediante láser de todo tipo de infraestructuras e de procesado deses datos, non? Efectivamente, a empresa Enxeñería In Situ é especialista en adquisición de datos, datos que están relacionados con infraestructuras do transporte, entendendo como tal, desde o que son carreteras, líneas de ferrocarril, aeroportos, calles de ciudades, etcétera, non? Entón, que o que se fai? Que o que fai Enxeñería In Situ? Fai para entendernos todos, digamos que un escaneo de todo o que é o entorno da infraestructura.
teñen unha serie de vehículos dotados cunha serie de sensores co que van escaneando todo o que é o entorno das vías de comunicación. Pero a característica é que este escaneo é tridimensional, é un escaneo en 3D. Entón, aparte desta información, desta, digitalización ou deste escaneo do entorno, se adquire outra serie de datos, fotografías, etcétera, non outra serie de información. Bueno, pois con esta plataforma ou este produto que se desenvolveu, o que fai é un tratamento de todos estes datos basado en técnicas Big Data, as famosa Big Data que se está empregando ahora de forma masiva, para extraer toda a información relevante dese escaneo, que é relevante para o que é para o que é o funcionamento, para o que é o servicio que presta a infraestructura, para intentar actuar de forma predictiva ante as incidencias que poden ter estas infraestructuras. Pois para intentar evitar, os efectos, digamos, que todos coñecemos cando se corta unha vía de tren, unha carretera, que provoca, molestias aos usuarios, retrasos no distribución de mercancías, etcétera, un impacto social e económico. O que se intenta é anticiparse a eses problemas para actuar de forma preventiva, non paliativa. Supoño que precisamente ese é o valor engadido deste tipo de traballos, porque non só é a recollida en bruto de datos, pero se non tes unha tecnoloxía para procesalos e quitar información, quedas a medias, non? Claro, porque a cantidad de información que recollemos é enorme, non? Son moitos gigas, moitos teras de información. Entón, todo ese procesado, se hai que facelo de forma manual, pois, en fin, non é abordable, non tería un coste enorme, un coste altísimo que o faría inviable. Pero, utilizando novas técnicas, Big Data en este caso, algoritmos de inteligencia artificial, o que conseguimos extraer, separar o que é información relevante do que non o é. E con esa información relevante co que se pode, planificar, prever, anticiparse ás patoloxías, aos defectos que ocurren de forma natural en calquer infraestructura, non? Como, por exemplo, por orientarnos, o mellor se podría saber nunha estrada, saber que partes do firme están máis deterioradas e cales son as seguintes nas que hai que intervir. Por exemplo, nesa filosofía. É un exemplo perfecto. Se pode facer unha evolución do deterioro do firme para prever a aparición de patologías no firme que xa dificultan a circulación. Podes planificar en que estado está, podes, de alguna forma prever que plazo hai de deterioro para poder planificar o que, as intervencións e os costes das mismas, non? No caso, por exemplo, dunha vía ferroviaria que, vense moi afectadas, sobre todo, polas zonas do norte, nos períodos de chuvia, etcétera, por desprendementos, por taludes que se veñen abaixo, esta tecnoloxía, o que permitiría é ir coñecendo a evolución dese taluz e ir, estimando cando pode haber o problema para, no momento xusto, e intervir e non evitar, a incidencia correspondiente, non? Pedro Arias, profesor da Universidade de Vigo, portavoz do proxecto gañador do caso de éxito empresarial de transferencia tecnolóxica para PEMES, dos premios de transferencia da Real Academia Galega. Moi boas noites e moitas grazas por atendernos. Moitas gracias a vos. Un saúdo. Todos na nosa cociña temos un elemento químico que se chama cloruro sódico que utilizamos para condimentar os alimentos. O cloruro sódico está feito por átomos de sodio e de cloro. E se nos metemos dentro da súa estructura, cando está en estado sólido, vemos unha rede tridimensional. Como esa rede? Efectivamente, é unha rede cristalina. É unha maravillosa estructura con moitas simetrías. Se viviramos dentro dun cristal, veríamos un universo moi diferente. Pero, é un sólido que ten as propiedades dun sólido, non fluye, os átomos están vibrando en torno ás posicións de equilibrio e cada un está máis ou menos na súa e, é un sistema bastante ben comportado, sí. Se queremos fundir o sal de cociña, temos que darlle moita calor, hasta 800 graus.
Se collemos sal e o poñemos en auga, o que acontece é que as moléculas de auga rodean os ións da sal. Hidrátanos ou solvátanos, non? Si as moléculas de auga, que son moi enredosas e pequeniñas e con unha alta constante eléctrica, se meten no medio, esa interacción debilítase, os ións sepáranse entre sí e vemos que o sal milagrosamente desaparece, pero queda incorporado en forma de ións hidratados dentro do líquido, e aí teríamos unha disolución iónica, sí. É unha disolución iónica que é o que facemos cando lle botamos sal ao caldo. Exactamente. Pero ainda se pode ir máis lonxe todavía. O que nos asociamos a sal a un sólido. Pero se en vez de cambiar os componentes, en vez de ser esos átomos de cloro e sodio, poñemos uns componentes máis voluminosos, podemos cambiar as propiedades dese sal e conseguir ter unha cousa que é un sal que é líquido a temperatura ambiente. Efectivamente. A asimetría dos tamaños dos ións, e temos unhos moi grandes e outros moi pequenos, por decirlo en términos moi llanos, aínda que científicamente seguimos debatindo cal é o origen desa fase líquida a temperatura ambiente, pero bueno, a maioría de nós, dos que nos dedicamos a isto, dos líquidos iónicos, pois creemos que é debido á asimetría de tamaño, pois fai que non se estabilice o cristal a temperatura ambiente, sino que a fase termodinámicamente estable e sea líquida a esa temperatura. Sí. E precisamente ese vai a ser o tema da nosa entrevista desta noite. Os líquidos iónicos, porque contamos no noso estudio con Luis Miguel Varela, que é catedrático de Física da Universidade de Santiago e coordinador da Rede Galega de Líquidos Iónicos. Moi boas noites, Luis. Moi boas noites. Eu lín por aí que chaman os líquidos iónicos como os disolventes do futuro. Sí, son disolventes que teñen unhas propiedades francamente extraordinarias derivadas da súa estructura química. Ademais, hai en unha cuantía tamén extraordinariamente alta. Hasta fai pouco o número de disolventes que coñecía a humanidade, e os disolventes son moi importantes para poder producir moitas cousas, non? Entre esa disolución de sales nun corpo vivo, como ben decías, fai un anaco, pero tamén reaccións químicas que de outro xeito non terían lugar ou terían de forma moi diferente, moito máis lenta. Os disolventes que coñecíamos eran uns 600 aproximadamente, a maioría deles orgánicos, moi perigosos, moi volátiles, como o benceno, o tolueno, que son algúns deles incluso canceríxenos. E logo estaba a auga, claro, con todas as súas maravillosas propiedades que ainda non acabamos de coñecer de todo, a pesar de ser o líquido que máis tempo leva con nós, verdad? Pero na irrupción en escena dos líquidos iónicos fai que os estimemos coñecidos digamos binarios, non? Donde só hai dous tipos de especies mezcladas haxa un certo número preto de 1 millón, e se combinamos ternarios, e xa metemos 3 ións no medio, teríamos tanto como prácticamente 1000 billóns de eles, non? É dicir, unha cantidad inagotable de disolventes, o cal é unha auténtica revolución. E os líquidos iónicos, en principio, así parece que agora empezamos a estar xa casi todos convencidos, despois de prácticamente xa 2 décadas e media de traballo moi intenso sobre estes novos materiais, pois poden prepararse de tal maneira que se diseñen casi para cada aplicación. De feito, chamanse disolventes de diseño, non? Pódese preparar prácticamente un líquido iónico para cada aplicación que se necesite, tuneando, ahora que está tan de moda esta palabra, ¿no? Tuneando as súas propiedades para que ou teñan unha viscosidade moi concreta, ou que teñan unha conductividade eléctrica moi concreta, ou que teñan unha flamabilidade prácticamente inexistente. Bueno, pódense facer de diseño para cada aplicación, e iso é unha gran ventaxe. Outra cousa é o precio que de momento teña cada un deses disolventes. Claro. Eso xa falamos de outra cousa. Porque os podedes diseñar incluso nos vosos ordenadores, podedes ver as propiedades. Por suposto que sí. Eso, en concreto, que vos dedicas vos no voso grupo, non? No noso grupo, que é o grupo que en este caso coordina a Rede Galega de Líquidos Iónicos, o grupo NAFOMAT, ou de materiais fotónica e materia branda, pois sí, ten unha componente computacional moi importante, ainda que tamén a ten experimental e tamén a ten teórica, non? Pero sí, temos unha componente computacional moi relevante e casi podemos facer ab initio ou a priori, non? Sin facelo logo no laboratorio, saber cal vai a ser esencialmente as súas propiedades. Falabas da Rede Galega de Líquidos Iónicos, da que és coordinador. Nesta rede estades grupos de investigación das 3 universidades, do CSIC, e de ámbitos ben diferentes. Sí, é unha rede moi interdisciplinar que se artellou a partir do noso grupo, dun grupo de Coruña, que tuvemos a iniciativa con compañeiros que enseguida se sumaron de outras das 3 universidades galegas,
En estos momentos somos 12 ou 13 grupos, non sabría decirlo exactamente, pero bueno, o grueso dos grupos que o formaron inicialmente no 2012 sigue aquí e proceden de ámbitos moi interdisciplinares, non? Moi distintos, que son entre sí moi compatibles e moi complementarios e que, por tanto, fan un conxunto, un tapiz que é moi interdisciplinar e van desde a síntesis dos sistemas, síntesis química, orgánica ou inorgánica, hasta a súa caracterización por computadora, a súa aplicación, o análise da súa toxicidade, da súa relación cos seres vivos, da súa capacidade de ser utilizados como pesticidas ou ben para ser utilizados como produtos para transporte de fármacos, é dicir, son sistemas que son francamente extraordinarios nas súas potencialidades, non? Quizá o ouvinte da Radio Galega se está preguntando por que ten que estar escoitando isto de líquidos iónicos a estas horas, non? Pero bueno, sí, estas son boas horas para falar de ciencia que facemos nos os mércoles a estas horas da noite. Claro, como son unha clase de materiais que son sintéticos, costa un pouco velos na nosa vida, porque nese aspecto parece que quedan un pouco lonxe. Dices, bueno, pois que interese dará que teñas líquidos iónicos, da igual que sexan líquidos ou sólidos, non, pero aquí se poden facer moitas cousas. E o mellor podemos ahora entrar nunha parte que o mellor sí que podemos enganchar máis facilmente a quen teña a orella prendida, porque celebrastes a semana pasada un encontro sobre mobilidade eléctrica. En efecto, por eso eu decía que temos que persuadir o noso ouvinte de que continúe aquí, aínda que seguro que ti no teu programa o faz maravillosamente. E tuvemos un encontro sobre mobilidade eléctrica que nos pareceu moi pertinente. A Rede Galega de Líquidos Iónicos está financiada pola Xunta de Galicia a través das axudas de consolidación, en este caso na súa modalidade de redes. Está na súa terceira edición e pareceunos que en esta edición tiñamos que ter, pois, unha certa proxección xa das nosas actividades á sociedade, non? Unha proxección máis intensa da que tuvemos nas dúas edicións anteriores, e unha das actividades que decidimos facer foi un workshop sobre acumulación eléctrica e en particular sobre a utilización dos nosos sistemas, que son electrolitos moi prometedores. Son sistemas que de alguna forma teñen unhas propiedades extraordinarias para o transporte de carga e de aí a súa utilidade en baterías, en supercondensadores e outros dispositivos de acumulación eléctrica, no cal, bueno, pues participaron moitos expertos europeos de centros de investigación, universidades, empresas como Cegasa, centros de investigación como Tecnalia, que é un dos principales centros de investigación aplicados de España, e bueno, moitos académicos procedentes dos máis diversos ámbitos, non? O presidente da Asociación Nacional de Baterías de España, de Fabricantes de Baterías de España, personal procedente do CEDETI, o Centro de Desarrollo de Tecnoloxía e Innovación Español. E, bueno, foi un workshop francamente extraordinario, sí, donde vimos que, bueno, ademais de falar de líquidos iónicos, empezamos a falar sobre a nosa sociedade, a nova sociedade que se nos ven enriba a todos, non? Porque aí parece que está sacando a cabeza os importantes cambios na forma que imos ter de movernos a partir de que podamos incorporar os vehículos eléctricos. Aí a cuestión, o factor limitante é precisamente as baterías, que é o seu prezo e a súa duración. E supoño que tamén como fabricar esas baterías, porque as baterías que temos nos móviles obviamente non teñen nada que ver con a batería de coche, pero aí o ingrediente fundamental, sabemos, é batería de litio. O litio é un metal estratégico que ten unhas reservas bastante localizadas e limitadas. Sí, é verdade, moi localizada sobre todo, sí. A limitación ainda é algo que temos que discutir bastante porque parece que poderían aparecer máis reservas das que actualmente se coñecen. Sempre sucedeu así con todas as materias primas, non? A medida que vai desenvolvéndose a demanda e se vai incrementando, tamén van aumentando o interés na súa prospección e a rentabilidade da súa prospección. Pero bueno, o que sí parece bastante claro é que van a estar moi concentradas xeográficamente, non? Temos que decidir que papel van a xogar as diferentes tecnoloxías e a Unión Europea está moi preocupada sobre que posto debemos de ter Europa nesta novo escenario que se aproxima, e hai unha iniciativa precisamente de baterías. Sí, a denominada Battery Alliance é unha iniciativa da Comisión para fomentar o desenvolvemento dun consorcio que funcionaría, para que os nosos ouvintes nos comprendan, como o famoso consorcio Airbus, non? Donde os estados teñen participacións, quizá tamén as rexións. E, por tanto, bueno, pues a nosa querida rexión tamén terá que posicionarse sobre a conveniencia de estar aí para a instalación no continente europeo, pois un sistema de fabricación destes dispositivos que, como ti moi ben dixeches fai un momento, son unha das partes críticas desde o punto de vista científico-técnico, porque logo evidentemente existen perspectivas económicas e sociais do problema que seguramente poderemos estendernos un pouco máis adiante.
pero desde o punto de vista científico e técnico son o elemento fundamental, non, para o fomento da autonomía dos máis variados dispositivos, non só do coche eléctrico e da mobilidade, sino tamén da revolución informática que temos aquí pois encima da mesma mesa, non? Teño o teléfono móvil agora mesmo aí, como temos xa a costumbre de telo ao lado, e teñen tamén unha batería que fomenta ou que permite o seu funcionamento e, por tanto, bueno, evidentemente son sistemas que ou dispositivos que están no corazón da revolución científico-tecnolóxica que agora mesmo se está a producir. Sí. Está a tecnoloxía de litio que ten estas vantaxes, pero tamén ten ese problema de disponibilidade. Hai alternativas? Sí, dende logo hai alternativas. Son algunhas delas bastante desenvolvidas, outras non tan desenvolvidas e outras que só está encetada a súa solución, non? A batería secundaria, para entendernos, a recargable, non? Que se deseñou nos anos 70, basada no litio-ión e con unha serie de electródodos, pois, bueno, que hoxe siguen sendo semellantes aos que entonces introduciu o bonde Goodenough, non? O famoso inventor da batería de litio, que aínda sigue traballando, a pesar de ter 90 anos. Que está en Texas. 90 moitos anos, sí. Agora mesmo creo que está en Texas, creo recordar, sí. Falo de memoria, non? Un home pois de avanzada idade, pero moitísimo entusiasmo, non? Que dixo que non querería morrer sin introducir outra batería máis para a humanidade, non? Pois esa tecnoloxía que madura a partir dos anos 70, sobre todo a partir da introducción no mercado por parte de Sony, non? A batería de litio, pois sigue sendo unha realidade. De feito, é a esperanza máis inmediata para as baterías en mobilidade, en vehículos autónomos, vehículos incluso industriales e demais, é esta. Aínda que plomo a bella tecnoloxía sigue aí e non vai a deixarnos durante moito tempo. Pero alternativas desde o punto de vista técnico articúlanse en torno a outros metales, non? Por exemplo, o magnesio, que é moitísimo máis abundante, o aluminio, que é un dos metales máis abundantes da corteza terrestre, sin ninguna duda, os elementos químicos, non en vano os xeólogos chamanlle sial, non? Sílice, aluminio, son a composición da corteza terrestre. E tamén o calcio, o sodio, como traballan os compañeiros de Energigune do País Vasco, e outras tecnoloxías que son, bueno, pois basadas en metales máis abundantes, máis económicos e que presentan, bueno, digamos, eficiencias de funcionamento. Desde os puntos de, a eficiencia dunha batería mídese desde moitos puntos de vista, non? Almacenamento enerxético, duración, tempos de recarga, seguridade, etcétera, etcétera. Pero, bueno, que presentan alternativas viables, non? Claro, irrumpir hoxe desde o punto de vista económico no mercado da fabricación de baterías é algo que estas xornadas tamén tratamos moito, claro, e que require a entrada con novas tecnoloxías, non? Disolventes novos que podrían ser os líquidos iónicos, que é unha das esperanzas máis directas para sustituir os carbonatos que aínda están dentro os líquidos orgánicos que están dentro das nosas baterías, non? E que a veces provocan, pois, eso, explosións, inflamacións. Eses casos que se din que ardeu tal móvil, todos... Normalmente o carbonato que está dentro, sí. Aí prodúcense cortocircuitos nas celdas, alcánzanse temperaturas moi altas, ben por rotura, ben por penetración de aire, de oxígeno na batería, prodúcense temperaturas de 500 grados e entonces pois inflámase o disolvente que ten no interior e arde. Este é un dos motivos polo cal, por exemplo, as compañías aéreas pois non deixan viaxar en bodega estes dispositivos, porque sería moi tarde cando se detectaría calquer forma de incendio na bodega do aparato e claro, se podría producir unha catástrofe de dimensións cósmicas, non? E entón, pois, hai que entrar, como decía, con tecnoloxías novas que permitan competir cos xigantes asiáticos que nestes momentos ocupan o mercado, Samsung, LG, etcétera, que teñen tecnoloxías, sistemas de fabricación moi maduros basados na tecnoloxía do litio e que teríamos que ir, por exemplo, pois, a líquidos iónicos con tecnoloxías de magnesio, de aluminio, de calcio. Aí sí poderíamos pensarlo. E precisamente nesas alternativas nas que vos estades como grupo de investigación. Nesas alternativas en as que nos estamos como grupo de investigación, sí. Esta mesma tarde xa fai algunhas horas, pois defendemos unha tese no noso grupo, pois onde, bueno, se presentan algúns modestos, porque sempre hai que ser humilde nesta vida, non? A pesar de que teña importancia desde o punto de vista científico, pero bueno, modestos avances na comprensión do funcionamento de dispositivos basados en magnesio, basados en aluminio. E sí, bueno, a Rede Galega de Líquidos Iónicos e o Consorcio Europeo que dela saliu de grupos que, pois, moi importante. Non en vano acabamos de constituir apenas o xoves pasado durante as xornadas que tivemos aquí. Non fixemos só o workshop de baterías, fixemos tamén a escola tradicional da Rede Galega de Líquidos Iónicos, constituímos a Sociedade Europea de
de sistemas iónicos que nace con vocación de integrar un consorcio moi grande que se nucleou a partir de aquí, ¿no? E estamos entrevistando o presidente. Bueno, sí, estamos entrevistando o seu presidente fundador, porque os compañeiros así tiveron a ben nomearme, ¿no? Pero digo, neste entorno temos un coñecemento científico e técnico aplicado, pois importante, que podría poñerse ao servicio desto, claro. Porque as baterías condicionan a nosa vida e temos esa historia de cos móviles que sempre vemos que as baterías cando están noviñas funcionan ben a medida que as vamos recargando e probablemente non as recarguemos ben, pois van perdendo capacidade e logo pasan 2 anos xa nos tiramos dos pelos porque temos que cambiar a batería o móvil ou facer algo así. E co coche quizáis a historia está en ata onde é viable que rango de desplazamento nos están proporcionando as baterías. Si este rango de 100 kilómetros é un rango abondo para facer unha vida normal e loitar contra esa, o que chaman os ingleses, digo rango porque me ven a esa historia, cando falábamos coa xente de coche eléctrico, nos falaban dese rango de ansiedade, que dicir, inda que ti nos teus desplazamentos habituais recorras poucos kilómetros, o feito de saber que tes un límite de kilómetros era unha ansiedade. Sí, hai sempre algo de psicolóxico en todo o que facemos os seres humanos, ¿no? Que somos seres, ademais de biolóxicos, psicolóxicos, verdad? Sí, efectivamente, hai un certo estrés que nos xenera psicolóxico, un certo estrés psicolóxico que nos xenera saber que o noso coche nos próximos 200 km pode deterse, ¿no? O certo é que a imensa maioría dos desplazamentos que se fai ao largo do ano son desplazamentos de moi corta distancia. Si se fai unha estadística de cantos kilómetros recorre cada individuo co seu coche o día, pois sale abrumadoramente unha cantidade moi baixa, non, comparado co que xa dura actualmente unha batería. Pero é verdade que sí existe ese problema psicolóxico e sí que nos gustaría incluir extender o rango de duración e, por tanto, do alcance do vehículo, non, de recorrido. Pero non depende só da tecnoloxía de baterías, tamén depende da tecnoloxía de baterías. Ou xa se podrían facer baterías que durasen moitísimos kilómetros, pero claro, serían moi pesadas, casi o medio coche ou medio barco, porque sempre falamos do coche, pero tamén podemos falar de outros medios de desplazamento, non? De outros medios de locomoción, como pode ser os propios barcos, que tamén podrían pasar a alimentarse de maneira eléctrica, etcétera. Pero terían que ser enormemente pesadas, non? As baterías se casi ocupar a mitad. O que gañas por un lado, perdes por outro. Perdes por outro, exactamente, por decirlo en términos llanos e facilmente comprensibles. Pero depende tamén da existencia dunha rede de recarga destos dispositivos, non? Entonces, é algo que vai a ir medrando, como medra casi todos os sectores económicos. Ao principio non te das conta, pero de repente o futuro está aquí, non? E van a empezar a electrolineras, baterías cada vez máis de maior capacidade de almacenamento, cada vez máis seguras, incluso novas formas de mobilidade que agora non concebimos, como por exemplo, mire, usted chega a electrolinera, en vez de cargar cambiamos a batería completa, é dicir, que é máis rápido. Que é máis rápido, están cargadas ali, ou sustituímos de todo o electrolito por outro, verdad? Sacamos de todo o que ten dentro e metemos de outro novo, que o facemos que sería algo líquido ou un shell, a pesar de poder ser mellor un shell que un líquido ou un sólido para non producir pois fugas ou risco de fuga. Logo vai a cambiar tamén moito o propio concepto de mobilidade, porque, claro, da mesma maneira que eu considero, por exemplo, que o transporte de mercancías entre dúas grandes ciudades que se faga unha gran parte del por camión, por exemplo, non? Sobre roda, é un atraso respecto a facelo sobre vagón, sobre riel, porque é moito máis eficaz. Pois, desa mesma forma, non deixa de ser un pouco, ou dentro de algunhas décadas consideraremos contradictorio que nos desplacemos de cidade a cidade en coche, cada uno no seu vehículo particular, ¿no? O sensato é facelo nunha rede de ferrocarriles desenvolvida e logo ali ter flotas de vehículos suficientemente dinámicas para facer os desplazamentos de proximidade correspondentes. Todo isto vai a ir constituindo un cambio de paradigma global que non depende só dun problema técnico asociado a un dispositivo, aínda que ese dispositivo sea moi importante para fomentalo, ¿no? Hai que poñer o foco nas baterías e en mellores tecnoloxías basadas en outros elementos alternativos ao litio, garantizar a seguridade da oferta, da disponibilidade da materia prima. Hai que poñer o foco tamén en novos electrolitos, como podrían ser os líquidos iónicos, e para eso estamos aquí, pero hai que poñer tamén o foco en isto que constituye as costumes dos seres humanos que constituimos a sociedade, non? E aí, pois, sí que quizá entre as dúas cousas, non? A componente socioeconómica e a componente científico-técnica, pouquiño a pouco nos van a ir amosando camiño. Agora mesmo pouco máis podemos saber de como se vai a desenvolver efectivamente, non?
Luis Miguel Varela, catedrático de Física da Universidade de Santiago, coordinador da Rede Galega de Líquidos Iónicos e novo presidente da Rede Europea tamén de Líquidos Iónicos. Moitas grazas por achegarte aos nosos estudos, por contarnos esta noite que esa cousa que non coñecíamos e non sabíamos o que era, pero que influi moito na nosa vida, e máis van a ser que son os líquidos iónicos. Gracias a vos por darme a oportunidade de traer de forma tan distendida e agradable pois un asunto tan árido aos nosos ouvintes e que Galicia, os ouvintes da Radio Galega se enteren de que en Galicia temos algunha investigación que podemos contribuir neste campo. Moitas gracias. Se abre la sesión. Excelencia, aquí tiene el informe de la tesorería. Espero que esté claro. ¿Claro? Hasta un crío de 4 años podría comprenderlo. Búsqueme un crío de 4 años. A mí me parece chino. A Ciencia, na Radio Galega. Cando imos ao mercado comprar peixe, se somos consumidores con un certo grau de exixencia, seguro que nos ha gustar saber se o que compramos é sostible. Un xeito de sabelo é o sello Pesca en Verde. Gumersindo Feijóo, moi boas noites. Moi boa noite. Que é este sello Pesca en Verde? Pois é unha ecoetiqueta que nos permite identificar cando vamos ao mercado ou a calquer pescadería aquel peixe ou aquel marisco que permite axudarnos a combatir o cambio climático. A combatir o cambio climático porque nos permite establecer comparacións entre os diferentes produtos que atopamos no mercado. Correcto, os dous indicadores que ten a ecoetiqueta, por un lado é a pegada de carbono, por tanto os kilos de dióxido de carbono que se emite á atmósfera no proceso de captura e transformación do mesmo, e logo o outro indicador é a taxa de retorno enerxético, que ven a ser a enerxía que nos dá polo seu valor nutricional, dividido pola toda a enerxía que se gastou en capturalo. Polo tanto, é un elemento moi importante. Xa sabemos que o valor nutricional do peixe galego é alto, pero que tamén é importante o denominador, que gastemos pouca enerxía en capturalo. Por tanto, cando se cumplen os dous indicadores, un cun mínimo e outro cun máximo, entón se atinxe o selo Pesca en Verde. Gumersindo Feijóo é profesor do Departamento de Enxeñería Química da Universidade de Santiago e esta investigación ven de recibir unha mención de honra nos premios de transferencia da Real Academia Galega de Ciencias, Peixe en Verde, que é un sello ecolóxico que xa está funcionando. É certo, todo elemento de investigación que se comeza sempre está orientada a resultados. O que pasa é que ten que ir pasando como uns escalóns nunha pirámide ou nunha escaleira, unha serie de etapas, primeiro a investigación básica, logo aplicada e por último o objetivo transferila á sociedade. Entón este selo xa está vixente, os primeiros peixes saíron na lonxa de Porto Novo no mes de xullo en colaboración co selo Pesca de Rías, porque Pesca de Rías nos identifica a procedencia e a calidade, Pesca en Verde lle dá un plus sobre o tema medioambiental. E hai máis de 15 lonxas de Galicia que xa teñen este selo e ahora están en proceso outras lonxas galegas que tentan atingir os requirimentos administrativos e criterios ecolóxicos para ter o selo Pesca en Verde. Eu coido que pareceme moi interesante que no caso deste selo non é que das o selo, cumpres os requisitos e xa está, senón que cuantificades, que dades valores numéricos que supoño que poden servir tanto para os que somos consumidores para saber que debemos comprar, pero tamén para servir de reforzo a xente que o está facendo ben e que o poida facer mellor. Correcto. A ver, cal é a clave? A clave é que moitas veces, e en casi todos os casos sempre sin razón, o que é a flota galega pois pode chegar a ter unha mala fama nas súas prácticas. Isto non é certo. Como podemos argumentar contra eso? Sempre con datos, non con opinións. Por eso o selo vai aparellado a unha serie de números que se calculan e que permiten, por un lado, ao consumidor achegarnos máis á economía circular e poder decir, pois se este emite 2 kilos de CO2 e este 7,8, pois me podo quedar co de con 2,
porque estou axudando ao medio ambiente, pero tamén a aquela flota, a aquel barco que non atinxe, decir, pois estou neste nivel e se lle dá tamén unha guía de boas prácticas para reducir. Por tanto, tamén van nunha acción de mellora. Conseguimos tanto tema operacional como tema consumidor, e isto é moi importante porque ao falar con temas numéricos pois evitamos certo sesgo que poidan ser subxectivos, que son as opinións. Quen fai estas medidas? Como se fan estas medidas? Bueno, estas medidas parten facendo primeiro un inventario de todas as actividades. Por poñer un exemplo, imaginemos calcular ou ter para unha determinada pesca de xarda unha pesca en verde. Bueno, pois o primeiro que hai que facer é facer un inventario durante 3 anos de cada día de faena, cales son os kilos de diésel, a donde se desplazou o barco, a pintura do barco, o mantenemento, a captura, as emisións de gases directos e indirectos. Entón se vai facendo un inventario. Como mínimo hai que ter un inventario dos 3 anos anteriores ao momento de solicitalo, porque a pesca, ao non ser un tema intensivo, hai certas fluctuacións. A partir de todo eso, con esos datos contrastados por unha certificadora, é dicir, o valor que se pone nese inventario, pois se falo de kilos de diésel ou de litros de diésel, o que hai unha factura de que eu consumín esos litros. A partir desa verificación entra nun software específico que ten pesca en verde, que é o que se transforma esos datos en gases de efecto invernadoiro. E finalmente, mediante outra ecuación, pois se chega a plantexar os kilos de CO2 equivalente. Este é como cal é o proceso, por tanto, pode tardar todo ese proceso de cálculo tranquilamente uns 3 meses. Eu creo que tamén outro punto forte deste selo é que precisamente pon en valor a pesca artesanal precisamente nos seus puntos fortes. Correcto. De feito, a asociación con pesca de rías é clave para este... A ver, o selo non é exclusivo para a flota artesanal. Si ben é certo que a flota artesanal, digamos, ten máis doado atinxir os requirimentos de pesca en verde. A flota de altura podería telo, pero ten que é máis difícil atinxir esos requirimentos, pero tamén os pode ter. Pero con pesca de rías, iso que se consigue unha trazabilidade doble de calidade e de ambiental. E isto é moi importante para o noso sector. Que ocorre? Que os primeiros certificados son lonxas galegas, pero este coetiqueta está extendida á Unión Europea e, por tanto, calqueira captura descargada nun porto da Unión Europea pode solicitar pesca en verde. E coido que no teu despacho tes posto nun lugar privilexiado a primeira coetiqueta que concedestes. É certo, a verdade é que cando foi en Porto Novo, a primeira selo e a primeira etiqueta que corresponde a unha pescada, co sello pesca en rías e co sello pesca en verde, a teño no meu despacho. A segunda a ten a conselleira do mar, pero a primeira a teño eu. Teño na eu aquí, porque claro, entre os dous nun fair play pois quedou claro que bueno, que nos gustaba telo porque era un elemento que creíamos que vai a ter unha repercusión importante. E para un investigador, sempre que algo chega ao final, que é a transferencia á sociedade, pois é un elemento moi importante e, por tanto, a teño marcada no meu despacho. Gumersindo Feijó, profesor de Enxeñería Química da Universidade de Santiago e membro de todo o equipo que puxo en marcha todo este proxecto de pesca en verde que, como vimos de escoitar, ten moita ciencia detrás e que nos vai axudar a ter un mundo con menos emisións cada vez que compramos peixe. Parabéns polo premio e parabéns sobre todo pola iniciativa. Pois moitas gracias a vos por facerse eco da ciencia e da tecnoloxía que facemos en Galiza. Aperta. De aquí a 10 anos, 3 de cada 5 PEMES poderían desaparecer se non se incorporan ao proceso de digitalización.
De aí que a Unión Europea estea a impulsar un novo modelo de ecosistema de innovación coa creación das plataformas de innovación digital, Digital Innovation Hubs, no horizonte dos orzamentos do 2021. En a Axencia Galega de Innovación levamos traballando moitos meses na posta en marcha deste instrumento dos hubs de innovación digital, traballando cos diferentes axentes do ecosistema galego de I+D+I e tamén co Estado e coa Comisión Europea moi intensamente para impulsar este instrumento. Patricia Argerei é a directora do GAIN, a Axencia Galega de Innovación. Trátase dun novo marco de colaboración público-privada, aberta e intelixente, que o que busca é agrupar a todos eses axentes do ecosistema en ámbitos estratégicos para Galicia, tratando de especializarnos en aquilo que facemos especialmente ben. Maite Carracedo é responsable de desenvolvemento de negocio en Funding Box e coordinadora da iniciativa europea I4MS, a Inforems, que traballa na actualidade coa metodoloxía das plataformas de innovación digital. Os hubs de innovación digital son ecosistemas que permiten ás empresas acceder á transformación digital. Ofrécenlles infraestructuras nas que poder experimentar, pero non se trata só do acceso á tecnoloxía. O concepto de Digital Innovation Hub, que como chaman en Europa, traballa máis ben como unha one-stop shop, é dicir, un único sitio o que unha empresa que quere experimentar e que quere incorporar tecnoloxías digitais aos seus procesos, aos seus modelos de negocio ou aos seus produtos, vai a poder ter acceso dende un único punto de entrada a tanto as infraestructuras nas que vai a poder experimentar con esa tecnoloxía, o coñecemento sobre esa tecnoloxía, pero tamén vai a poder acceder a formación específica sobre o uso desas tecnoloxías, acceso a financiamento para a súa utilización ou explotación, sobre como levar ao mercado unha solución tecnolóxica innovadora, etc. etc. De algún xeito pode funcionar como un médico de cabeceira, de forma que unha PEME que ten necesidades de digitalización, que pretende afondar na súa transformación digital, podería chegarse ao Digital Innovation Hub, trasladar as súas necesidades e nesa primeira xuntanza, nesa primeira visita a ese médico de cabeceira, pois se lle van a abrir diferentes oportunidades, diferentes apoios que ofrecen os diferentes axentes que forman parte do hub, e, por tanto, pois esa PEME saberá quen lle pode apoiar nas diferentes fases desa folla de ruta que se poida definir para a súa transformación digital. A Comisión Europea tomou como referencia para o deseño das plataformas de innovación digital experiencias previas de éxito. En Europa xa se ven traballando con este enfoque en rexións máis innovadoras, en países como Reino Unido ou Holanda, nos chamados os catapults ou os field labs, xa veñen traballando nesta línea, ofrecendo un espacio no que as empresas poden testar as solucións de transformación digital e no que además se lle dan estes outros servicios de apoio que van máis alá da tecnoloxía. O que buscaba a Comisión Europea con este concepto de Digital Innovation Hubs era levar estas boas prácticas a todas as rexións europeas, de forma que calquera empresa en Europa poida ter o que eles chaman a unha working distance, ¿no? A unha distancia de traballo, un Digital Innovation Hub no que acceder a este tipo de servicios. As plataformas de innovación digital van máis aló do tradicional centro tecnolóxico, porque tratan de incorporar outro tipo de servicios da cadea de innovación da que forman parte centros de coñecemento, grandes empresas, PEMES, startups, incubadoras, universidades, clústeres, asociacións sectoriais, investidores e a propia administración pública. Na Axencia Galega de Innovación levamos meses traballando no impulso desta estrategia. Temos mantido contactos, celebrado encontros, reunións de traballo con preto de 90 axentes de todo o ecosistema de innovación galego. O noso obxectivo é consensuar cos axentes o mellor hub ou os mellores hubs que poidamos impulsar en Galicia.
cremos que temos capacidade en liña coa estrategia de especialización intelixente para impulsar un ou dous hubs de innovación digital. Deste xeito, o proceso de creación desta primeira plataforma de innovación digital de Galicia está moi avanzado. Patricia Argerei, directora do Game. Temos publicado un anuncio para recibir manifestacións de interese, presentáronse 11 propostas de Digital Innovation Hubs, das que 8 cumpren cos requisitos que establecimos dende a Administración, e a nosa intención seguir traballando con todos esos axentes para tratar de consensuar cales son os hubs ou o hub de innovación digital que mellor vai a representar as capacidades e os intereses da industria galega, e próximamente publicaremos esa convocatoria xa definitiva para seleccionar aqueles Digital Innovation Hubs nos que a Xunta de Galicia vai a investir e polos que a Xunta de Galicia vai a apostar, tanto dende a Axencia Galega de Innovación como dende o IGAPE. As plataformas de innovación digital son un novo ecosistema que han permitir que as PEMES aproveiten ao máximo o potencial dos creadores de coñecemento digital. Os premios de transferencia tecnolóxica da Real Academia Galega da Ciencia 2018 tamén premian o mellor traballo desenvolvido por un grupo de investigación aplicada. Fran Rivadulla, moi boas noites. Hola, boas noites. Vos ganastes este premio desenvolvendo unha tecnoloxía que eu coido que é como un mini ou un microtermómetro. Sí, é exactamente eso, é un microtermómetro, é un sensor de temperatura con resolución micrométrica e unha resolución temporal pois menor de un segundo, da orde de milisegundos. Para que pode servir un dispositivo como este? Bueno, a verdade é que ten moitas utilidades, non? Nos, o que propuxemos, cando fixemos a proba de concepto, este proxecto foi financiado con un proxecto europeo proba de concepto, o que propuxemos é a utilización para detectar a enerxía intercambiada nun proceso químico, en particular as pequenas variacións de enerxía que se producen en reaccións ou en procesos físico-químicos de interese biolóxico, por exemplo, pois cambios conformacionais nunha proteína, etc. Nos que a cantidade de mostra que se dispón é moi pequena normalmente e o tempo no que se produce ese intercambio de enerxía é moi rápido. Entón, eso dá lugar a variacións de temperatura pequenas e moi rápidas, como un flash de temperatura que hai que detectar, non? Entón, o feito de ser capaz de desenvolver un sensor que ocupe unhas cantas micras cuadradas e que teña unha masa térmica moi pequena fai que se poda integrar, por exemplo, pois nunha matriz con canais microfluídicos nos que se pase un reactivo A, se cruce con un reactivo B e pois nun deses puntos de encontro obteñas un positivo, por exemplo, non? Pois unha variación pequena de temperatura nun intervalo de menos de un segundo que te permite identificar que tal reacción química ou tal proceso físico-químico está tendo lugar nese sitio. E obviamente estamos falando dunha sonda de temperatura, pero temos que desbotar danosamente algo parecido a un termómetro de mercurio ou algo semellante. Isto ten outro mecanismo diferente. Sí, a originalidade da proposta é precisamente o mecanismo, non? Hai moitas formas de medir a temperatura. O que é original, neste caso, é que nós utilizamos un proceso coñecido, un proceso físico que se chama efecto Nernst, que basicamente o que consiste é en detectar un gradiente térmico, unha variación de temperatura, realmente unha diferencia de temperatura entre dous puntos de un sistema, aplicando un campo magnético
que produce, bueno, unha forza sobre os electróns que se moven por efecto dese gradiente térmico e detéctase como unha variación de potencial eléctrico. O interesante do método é que permite medir, o sea, mediante unha medida de tensión eléctrica, de diferencia de potencial, permite medir unha variación de temperatura que ocurre perpendicular a esa variación de tensión. Explico, eu sempre poño o mesmo exemplo para explicarlo. É como si o sol está pegando nunha baldosa, non? Na calle, e alguén lle din, oye, cal é a diferencia de temperatura entre dous puntos desa baldosa? Pois vais, colles un termómetro nun lado, outro noutro, e xa está, non? Pois mides a diferencia de temperatura, se é que hai, ou está a mesma temperatura, ou que sexa. Pero a pregunta, se che fan a pregunta, é, agora dime, cal é a diferencia de temperatura entre a parte de arriba da baldosa e a parte de abaixo sin levantar a baldosa? Ese é o que nos podemos facer. Podemos saber a diferencia de temperaturas a través da baldosa facendo unha medida de potencial eléctrico na superficie da baldosa, en presencia dun campo magnético situado, bueno, con unha orientación particular, non? Esa é a originalidade do método. Utilizamos sistemas que necesitan campos magnéticos moi pequenos, é dicir, para ter esa resposta, utilizamos para o noso sensor unha aleación de permaloy que con un imán destos un imán moi pequeniño destos permanentes, chegan aos niveles de resposta que nos necesitamos, non? E estamos a falar dun dispositivo que tedes protegido cunha patente internacional. Sí, temos a patente primeiro en España, despois na Unión Europea estendémola, e agora está solicitada pois en Estados Unidos, Xapón, Corea e China. Estamos en proceso de evaluación. A universidade que está, a oficina de patentes da universidade que está neste momento nese proceso. Porque isto que desfeito é unha técnica moi especializada, para a xente que a necesita é moi útil. Sí, claro, a idea principal do proxecto foi decir, bueno, cando vimos este proceso no laboratorio, cando vimos que podíamos ter unha utilidade, non? De sacar unha utilidade deste efecto, dixemos, bueno, claro, o campo obvio de aplicación era a microcalorimetría, non? Entón dixemos, bueno, vamos a tratar de diseñar un sensor utilizando este efecto que funcione dunha forma parecida nas que funcionan os sensores actuais nos microcalorímetros, é dicir, que se poda sustituir un polo outro, entendes? Digamos, os microcalorímetros utilizan sondas Peltier que detectan gradientes de temperatura mediante unha diferencia de potencial eléctrico. Bueno, pois temos que intentar facer un sensor que faga eso, pero que a vez, digamos que non teña algunhas das deficiencias, por decirlo de alguna forma, que teñen os sensores Peltier, non? O máis importante que teñen unha masa térmica moi grande, son grandes, entonces eso fai que o tempo de resposta sea de uns cuantos ou decenas de segundos. Xa unha última cousa, quizáis é importante salientar que parte da cuantía deste premio vai dedicado para a formación vosa. Sí, bueno, o premio é un premio, primeiro ten unha parte personal para o doutor Víctor Leborán e máis para min, que fomos os que traballamos no desenvolvemento deste dispositivo, pero aparte hai uns 4.000 euros que dá a Real Academia para que alguén do grupo de investigación poda facer unha estancia en outro laboratorio e continúe con este tipo de traballos, que neste caso pois vainos a disfrutar un estudiante de doutoramento do meu grupo. Fran Rivadulla, profesor da Universidade de Santiago e investigador do CICUS. Parabéns por este premio e gracias por explicárnoslo tamén. Bueno, moitas gracias a vos. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidades, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. O apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. E isto todo, sabes que estamos pola semana nas nosas redes sociais habituais, no Facebook e máis no Twitter. Tamén que podes escoitar todos os nosos podcasts desde o teu móvil, desde iVoox, Apple Podcast, Spreaker, Spotify, Que Ciencia ou a túa aplicación favorita. Ata o vindeiro mércores ás 12 da noite na Radio Galega. Adeus!